O anuncio do peche da hostalaría non sorprende entre os traballadores do sector. Contaban dende hai tempo que se acabarían tomando medidas, aínda que recoñecen que o precipitado da decisión os colleu co pé cambiado. A pesar de que era unha medida que ao mellor xa tiñamos máis ou menos plantexado que podía suceder, nos colleu un pouco a pé cambiado porque non esperábamos esta data tampouco, esperábamos que esperaran hasta o 9 de novembro para dar este dato e, claro, a pesar de que o esperas, sempre che colle un pouco, te dá un baixón, non? Te dá ese... Pero, como levamos falando varios días, isto tamén ten que valer para empezar a darnos conta de que temos que ser positivos, temos que buscar outras vías. Esas vías limítanse agora aos pedidos para recoller ou o reparto a domicilio, unha alternativa ao peche que polo menos permite manter a actividade. Unha boa solución son casi todas as que non sean estar parado, non? Cada un ten que ver un pouco como facelo. Hai máis opcións, non é a única, e desde logo eu penso que tamén ten que empezar a valer para que cada un, busque un pouco o seu lugar, non? Por poñer un exemplo, me poño eu mismo como exemplo, eu vou a facer, sí que vou facer reparto e sí que vou facer comida para levar, pero vais a salir un pouco do habitual, non? Non é cuestión de cubrir un oco, pero sí que é cuestión de ser congruente coa oferta que xa teño. Dende Aitubí lamentan que o foco estea posto sobre eles. Os hostaleiros vilagarciáns insisten en que o sector non é o principal foco de contaxios. O discurso do presidente foi xusto eso, non? Decir que estamos facendo as cousas moi ben, que non é culpa da hostelería, pero pechoa, non? É un pouco, foi ese, realmente sí que lle quitou importancia a que os focos se produciran na hostelería, pero foi a decisión que tomou. Sobre as axudas demandan garantías por parte das administracións que salven a moitos dos negocios do sector do peche definitivo.